Que tal? Moi boa noite, un saúdo xa é mércores 22 de xullo. Hoxe sí, é o peche das festas do Carme, que non gasta fraga, que empezarán precisamente pasado mañá, así que mañá ese día de impás. Hoxe temos contarche a información local, como cada noite dos nosos servizos informativos diarios, e facémolo a traverso dos diferentes temas que marca a actualidade e que, sen dúbida, están marcados por esas festas do Carme que rematan. Comezamos precisamente falando do concerto de la Oca Band, foi o peche de novo cunha unha verbena moi particular, moi original, pero unha verbena, e de novo na Praza do Carme, logo de cambiala dende o escenario original da Praza América por mor das necesidades do palco que se instalaba e do propio espectáculo. Música, morriña e tradición foron onte da man na Praza do Carme grazas á La Oca Band. A recoñecida formación aterrou nas Pontes co seu último espectáculo, unha coidada proposta que rende tributo á alma e á vida das verbenas na nosa terra. Baixo o título da Historia da Verbena, a formación de Sanxenxo foi quen de convocar a dúcias de veciños e veciñas na Praza Pontesa para pechar a programación musical das festas en honra á patroa. Dende os primeiros compases, a banda pontevedresa ofreceu un espectáculo ateigado de enerxía, ritmo e complicidade co público, repasando os grandes clásicos que levan poñendo a bandas sonoras nos os campos da festa dende hai décadas. Cunha mestura entre un repertorio clásico, humor, baile e incluso a proxección de vídeos de antigas festas e narracións, La Oca non só fixo bailar aos presentes na Praza do Carme, senón que creou un paseo emocional pola cultura das festas dos povos. Cuéntame que te pasó, cuéntame que te pasó, estabas ahí en la playa recorriendo las guaridas y vino una abejita y me picó, ay, ay. A cita de onte volvía a reafirmar o compromiso das festas do Carme cunha oferta musical de calidade que mestura a devoción popular co ocio colectivo. Co éxito de onte, as festas da nosa vila despedíanse coa vista posta no verán de 2027. Pois o dito, remataban as festas do Carme agora sí oficialmente porque, ademais de que esa foi a última das verbenas, hoxe tivemos aínda a festa dos nenos e das nenas, esa festa co parque infantil, e agora o resto de actividades van ser xa todas na Fraga. Por tanto, falamos da Fraga e falamos da primeira cita que vai ser o vendres. Este ano cae en fin de semana. A Fraga de Dona Rita xa se está a preparar para acoller a súa gran festa, a Romaría da Fraga, unha das máis agardadas e populares do verán en Galicia. Como é xa toda unha tradición, na noite do 24, a programación destas dúas xornadas de festa no barrio Pontes contarán cun festival musical á altura e que servirá para ir xa entrando no ambiente e que encendo motores denantes da histórica Romaría Popular que cada ano transforma o municipio. Así este venres, no escenario de Dona Rita, contaremos cunha particular mestura de sons de todo tipo. Un concerto do máis ecléctico que vai combinar a música de raíz con sons máis vanguardistas e que arrincarás 10:30 da noite, como sempre, con entrada gratuita. Os encargados de abrir a noite serán Alana, un trío que mestura a música electrónica contemporánea coa tradición oral galega. A eles unirase Xosé Liz, un dos grandes gaiteiros e flautistas galegos e todo un estandarte da música folk, ademais de Ortiga, que por suposto fará bailar a romeiros e romeiras coa súa combinación de pop tropical, cumbia e autotune. E para pechar a noite teremos a enerxía da mecánica Rolling Band, unha charanga que porá broche de ouro á xornada pontesa. A semade non faltarán os sons xa tradicionais de artistas da localidade, porque o venres a mañá dende as 12 o grupo No Cómbaro levará as súas pezas e ritmos polas rúas do barrio da Fraga. Un aperitivo que será a antesala dunha desas noites máxicas marcadas en vermello no calendario de ponteses e pontesas.
E o día grande é o de 25, día da sesión Bermud, día 25, que este ano ademais cae en sábado. O sábado novamente As Pontes colocarase no mapa das grandes celebracións en Galicia en honra ao Día da nosa comunidade e do Apóstolo Santiago. Vai ser da man dunha nova edición da Romaría da Fraga, declarada Festa de Interese Turístico de Galicia, e que volverá a ter como epicentro o Parque de Dona Rita. Dende a Concellería de Cultura quixeron apostar pola unión entre os sons tradicionais, a diversión e as típicas verbenas, nunha xornada que se vai abrir cos pasarrúas polo barrio da Fraga. Xa ás 12, neste caso na Capela do Carme, teremos a misa en honra a Santiago Apóstolo, da man do equipo pastoral de Santa María das Pontes, e contra da 1:30, unha das citas máis agardadas e multitudinarias do programa da xornada. A sesión Bermuda Fraga, que de seguro volverá a xuntar no mesmo espazo a veciños e visitantes, desexosos de voltar uns bailes, pegar algún que outro chimpo, e entoar o himno desta cita, ese Festa da Fraga, Festa Nacional. Nesta ocasión, como anfitrións, chega unha banda xa coñecida na nosa vila e que sabe o que é facer que a diversión non pare na Fraga de Dona Rita. Falamos dos festicultores, que sumarán este sábado nova experiencia nas Pontes como gran reclamo da sesión Bermú, tras visitar o ano pasado a vila durante o 25 de xullo á tarde ou xa subirse ao escenario do Festival Fol da Fraga algunha que outra vez. Tras deles, tocará para uns comezar coas sabrosas merendas cos amigos e a familia e para outros rematar nas xélidas augas do Eume, denantes de vivir unhas horas de descanso do máis merecidas. Coa tarde regresará a música con distintos pasarrúas e xa a noite dende as 10 a Orquesta Trunfo vai ser a encargada de facer bailar aos presentes despedindo cun variopinto e amplo repertorio a gran cita do Verán das Pontes. Unha festa da Fraga que hai que ver no seu conxunto e que hai que ver tamén canto ás súas condicións. Unha festa da Fraga que foi cambiando co tempo e que ten unhas normas que debemos respetar. Co paso dos anos, a celebración da Romaría da Fraga foi mudando tradicións. De feito, hai un par de décadas, o habitual eran as cabanas de madeira e xestas, e agora apóstase pola practicidade. De aí que a totalidade de pandillas de amigos e familias que se citan cada 24 e 25 de xullo na Fraga de Dona Rita escollan toldos, mesas pregables e cadeiras de praia para desfrutar con máis comodidade destes 2 días de festa, o que simplifica notablemente as infraestructuras empregadas. Lonxe quedan xa os puntais, a lona negra, as xestas e as moitas horas previas de traballo de antano, e as que facían fronte os grupos de amigos nada máis rematar as festas do Carme para chegar a tempo á noite do 24 de xullo. De feito, o panorama que se pode respirar estes días na Fraga é de tranquilidade. Tan só se escoitan as augas do Eume, os paxaros e se cadra algún que outro golpe de martelo, pero xa nas zonas que van ocupar os toldos dos bares locais a carón da esplanada dos concertos da Fraga. Os máis preguiceiros e que aínda non se pasaron pola carballeira de Dona Rita para buscar o sitio da súa merenda, saiban que aínda quedan algúns buratos nos que ubicar o seu toldo. Iso sí, como habitual, non se vai permitir colocar cordas ou puntas que danen as árbores. Tampouco está permitido cortar ramas ou pendurar elementos pesados que causen danos na vexetación. Asemade, están prohibidas as fogueiras ou barbacoas para garantir a seguridade da masa forestal e, por suposto, é obrigatorio manter limpa a parcela durante a celebración e recoller todos os refugallos ou desmontar a cabana. Xa falamos de información tamén xeral, fora do ámbito festivo, falamos da pavimentación que se vai exercer, que se vai facer nos airíos. O Concello das Pontes ven de licitar os traballos de pavimentación e sinalización do vial número 2 no polígono dos Airíos. O proxecto supón a inversión de 117.572 euros con cargo ao Plan de Mellora de Parques Industriais financiado pola Consellería de Economía e Industria e terá un prazo de execución de 3 meses. As obras afectarán fundamentalmente o vial do sector 2, que a día de hoxe conta cunha pavimentación moi deteriorada con blandóns e fochancas debido ao continuo tráfico pesado que emprega a rúa. O proxecto incluirá a reposición dunha nova capa de rodadura con mestura bituminosa en quente, limpeza de cunetas, rebacheo e regularización da plataforma, ademais de reposición de drenaxes. A isto hai que sumar que tamén se vai repoñer a sinalización horizontal en todo o polígono, xa que neste intre atópase absolutamente apagada, con tramos en pintura e co perigo que iso supón nunha zona moi complicada climatolóxicamente. Antes do San Xoán tivemos unha folga da alimentación na Coruña, afectou o Gadis de As Pontes. Agora, xusto antes do Santiago, temos outra. Nesta xornada de venres haberá folga no Gadis en As Pontes. A falla de avances na negociación do Convenio Colectivo Provincial do Comercio de Alimentación da Coruña vai levar a unha nova xornada de folga no Gadis da nosa localidade. No marco deste conflito, Comisións Obreiras, CIGA, UGT e USO convocaron 3 novas xornadas de folga no comercio de alimentación da provincia da Coruña para os días 24, 25 e 26. Denuncian así a falla de avances na negociación do Convenio Colectivo. Os sindicatos reiteran que continuarán defendendo melloras salariais e laborais para o persoal do sector e advirten que non se van deixar intimidar por actuacións que consideran
esteran dirixidas a limitar o dereito de folga e a liberdade sindical. Refírense ao procedemento xudicial iniciado por Gadis, que reclama aos sindicatos convocantes da folga no comercio da alimentación unha indemnización de 1,25 millóns de euros polos supostos prexuizos económicos derivados dos paros do pasado San Xoán. A folga no supermercado Pontés está fixada para o venres día 24, un día especialmente complicado, pois é a véspera da fraga e un dos días máis fortes de vendas do ano. Volve cadrar así a convocatoria nunha data especialmente sensible, como xa se fixo na véspera do San Xoán. Dende a parte laboral, din actuar en resposta á falta de avances na negociación do convenio colectivo e as pretensións de Gadis e Freud de perpetuar os baixos salarios e a precariedade laboral. Dende a representación sindical do supermercado Pontés do Gadis, pídese neste caso a colaboración cidadá non acudindo a mercar neste día venres 24. A Asociación do Patrimonio vai estar mañá en Santiago, vai estar reunida co Conselleiro de Cultura despois da intermediación do Concello para conseguir ese contacto anunciado que serviu ademais para que suspendera un peche que facían no Concello. A Asociación en Defensa do Patrimonio Industrial de As Pontes vai ser recibida mañá en Santiago polo Conselleiro de Cultura, José López Campos. Ás 12 do mediodía está fixado este encontro de traballo que foron dos compromisos do alcalde coa asociación para asegurar o levantamento do pecho que protagonizara no Concello a semana pasada. Un alcalde, Valentín González, que afirmaba que antes do día 30, data fixada para a voadura das Torres da Central, se desenvolvería este encontro no que se ofreceu a acompañalos e mañá estará nesa xuntanza. Vaise volver propor a convocatoria a maior urxencia dunha comisión mixta coa participación de Endesa, as administracións e a propia plataforma, para falar ali das reivindicacións a plantexar. Acelerar a declaración como ben de interese cultural Vic da Chimenea e da súa contorna protexida. A elaboración de xeito inmediato dun estudo previo sobre o futuro das instalacións acordado xa polo Pleno Municipal. E no caso de non estar rematado, paralizar cando menos o derrubo de 2 torres de refrigeración. A maior urxencia nestes intres, a criterio desta asociación, é a constitución do equipo multidisciplinar conformado por membros da propia entidade e representantes da Xunta, Concello e Endesa. Foi todo por hoxe, foi todo por este mércores. Mañá vimos ese xoves de impás entre o Carme e a Fraga. Mañá estaremos como cada día contándoche a actualidade dende aquí, dende a televisión. Sabes que somos a pública local das Pontes e sabes que queremos contar contigo, que te agradecemos a túa presenza. Grazas de que mañá, boa noite e bo descanso.